A Xunta porá en marcha a principios de 2026 os laboratorios e centros demostradores en ciberseguridade do futuro Centro de Excelencia en Ciberseguridade, o CECIGA. A actividade destes centros, que comezará na Cidade da Cultura mentre remata a construción do CECIGA na Tecnópole, centrarase na prestación de servicios avanzados en ciberseguridade, no apoio ao cumprimento normativo, na realización de probas de produtos e servizos, no impulso á creación de solucións innovadoras e na formación especializada. Estes centros coordinarán a rede de laboratorios sobre ciberseguridade en aspectos relacionados co transporte intelixente, co espazo aéreo de vehículos non tripulados, na que participan o Instituto Tecnolóxico de Galicia, a Universidade de Vigo, o Centro Tecnolóxico da Automoción de Galicia e o Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións de Galicia, o Gradiant. Esta rede de laboratorios forma parte do proxecto para a creación dun centro transrexional de innovación e competencia no ámbito da ciberseguridade, no que, ademais de Galicia, participan Cataluña e a Comunidade Valenciana. Trátase dunha das iniciativas do Programa de Redes Territoriais de Especialización Tecnolóxica.